Parece que a primavera chegou para quedarse alo menos durante os vindeiros días. As temperaturas mínimas e máximas ascenderon na cidade de Pontevedra e tamén no resto de Galicia. Isto é algo que se nota no ambiente que hai na Boa Vila e tamén nas caras de felicidade da xente. A continuación, imos a falar coa poboación da capital de provincia sobre como levan esta chegada da primavera á cidade. Se o mal tempo boa cara, o bo tempo boa cara tamén. A primavera chegou con moita forza e con moito desexo de sol por parte da cidadanía. Pues sí, ya se notan las caras, ¿eh? La verdad que esto es una maravilla, parece otra Pontevedra. Sí, muchísimas ganas, obviamente. Que hubo 2 meses de lluvia, no me acuerdo ya. Hombre, lo estábamos deseando, desde luego, hija mía, porque el invierno fue durísimo. ¿Qué más te voy a decir? Que nada, que a mí que el sol me da mucha alegría. Parece que sí, que gracias a Dios ya la estábamos necesitando porque era mucha humedad. E aínda que os hai precavidos. No fiéis mucho. ¿No? Por qué? Hasta Santa Rita olvidaron el tiempo. Sí? Por qué? No, porque no va a estar bueno todo el tiempo. 2 días bien, dos mal, dos bien, así vamos a andar. Bueno, do que non hai dúbida é que alo menos ata este domingo o bo tempo e estas temperaturas primaverais nos continuarán acompañando. O venres agárdase que os termómetros cheguen aos 28 graos de máxima, temperatura xa de verán. Con este sol e ganas de actividade no exterior, os veciños da cidade xa teñen planificados os seus plans para estes días. Ir a dar un paseiño á praia sempre está ben. É o que máis apetece, a verdad. Ah, no sé, mañana ya hablamos de hacer un picnic, por ejemplo. Planes cortos, porque entre semana trabajando difícil, pero lo que se pueda. Pero que se pueda o aire libre, ¿no? Sí, claro, aire libre. Terrazas, picnics, playa. Pues tomamos una Estrella Galicia en una terracita. Eso, vamos, lo primero, ahora mismo, sí. Pues yo creo que lo que me apetece es salir un poco más, porque la lluvia ya no era lo peor, era la lluvia con el viento. Playa, playa. Por lo menos salir a la calle, que ya es bastante. Que durante estos meses, pues, no apetecía nada, ahora ya sí, un poco más sí, por lo menos salir a la calle. Pues yo estoy aquí, bueno, no de vacaciones, yo vivo en Londres y la verdad que hacía mejor tiempo en Londres que aquí, o sea que lo que voy a hacer es irme con mi hija a la playa probablemente el viernes para que disfrute un poco de la arena. Iso sí, o cambio de armario aínda non se atreven a realizalo. Vamos a ser precavidos y esperar un poco. No, no me atrevo, no me atrevo, no me atrevo, no. Para nada, no. Hasta junio, julio, igual incluso nada. Así que xa o saben, a desfrutar deste tempo primaveral, do sol, das terrazas, dos paseos, do tempo seco. Segundo a previsión meteorolóxica, o domingo virán as choivas, pero soamente durante esa xornada. Pro luns xa volve o bo tempo. Así que vaian preparando todo, que parece que a primavera por fin chegou para quedarse.